O futuro das persoas con diversidade é unha das principais preocupacións das familias cando os pais ou cuidadores se van facendo maiores. Daí a necesidade de ampliar as prazas de centro de día de Ámbar, que a súa presidenta lle trasladou a directora xeral de Persoas con Discapacidade na visita ao centro realizada esta mañá. En total, a entidade precisaría de 10 prazas de centro de día, 7 de nova creación e 3 de conversión actualmente do centro ocupacional, así como novas prazas para a vivenda tutelada. Entonces, temos plazas de centro ocupacional que serían xa de centro de día. Necesitan esa atención continua de persona a persona. Entonces, temos algunhas personas en esa situación, xa yo habíamos trasladado a Begoña en algún momento, queremos trasladar algunha plaza, tamén temos pedidas plazas de centro de día e plazas de centro ocupacional. O que necesitamos tamén, fundamentalmente, son as plazas de vivenda, porque a nosa vivenda non para en todo o ano, non nos chegan, porque hai máis demanda do que temos plazas. Entonces, bueno, aí tamén incidimos moito porque fixos unha prospección cas familias de necesidades inmediatas, o que máis saleu é precisamente esa necesidade, a necesidade de ter un lugar onde as persoas que están ao seu cargo se sintan seguras, acollidas e atendidas. A directora xeral recolleu a demanda da entidade que podería ser asumida grazas á suba do concerto social para financiar as prazas de dependencia que vende a aprobar a Xunta, facendo fronte así ao incremento dos custos. Vimos de acadar un acordo coas grandes federacións de discapacidade para subir o prezo das prazas de discapacidade, as prazas concertadas, para facer tamén fronte a ese novo convenio colectivo da discapacidade que sube os salarios dos profesionais un 10%. Entón, para poder facer frente a ese reto e dar estabilidade ás entidades sociais, vimos de acadar un acordo según o cal imos a subir máis de 7 millóns de euros o concerto social. E nese sentido, unha vez que agora o vamos a poñer en marcha, poderemos afrontar os retos de futuro que decía Mila, como esas novas prazas de discapacidade que son necesarias nas entidades sociais e tamén aquí en Ámbar.